Este nome de cabaleiro medieval, pero máis ben parece, creo que, un cronista urbano. Vostedes o coñecen, era tamén Roger de Flor. Cronista total, non sei, é como unha especie de crooner doméstico, non? Ou algo así. Era do mesmo ano que a min, é do 77, dos que xa superamos a trintena, esa barreira psicolóxica na que de repente un debería ter todo moi claro na vida e o que ten é todo cada vez máis escuro realmente, non? Entón, de toda esa confusión vital, sentimental, emocional e masculina tamén, que é un aspecto que me interesa especialmente, a min ese costumismo adubiado coas cousas que lle bota Roger interésame moito. Is me totally cool. The only extension I know is the kiss. Bueno, Crooner tiene ese áurea canalla, que típica de dos Crooners, una persona canalla, una persona desinhibida, una persona directa. Home, lle falta un traxe elegante, unha corbata chachi e teñirse o pelo mellor, non? Pero por o resto, ten, é un neocrooner. Penso que é un aspecto que non sei se todos os artistas terán ese aquel, ou supoño que terán unha gran formación, moitas influencias. Eu en Roge, polo menos, o noto, non? El ten moitas referencias que non ten ningún problema a hora de facer versións, non? Entón, pois, desde Cole Porter, a Ray Davies, a incluso Makarov, son xente que lle gusta o pop, pero tamén, pois, o pop, pois, ten que ter ese, pode ter esa vertiente de crooner, ¿no? De persona que parodia, incluso tomándose un poco en serio a sí misma, ¿no? Contando historias como si estuviese observando desde algún sitio especial. Se me ocorren moi poucas referencias de xente que fala o que podemos chamar pop de autor, non? Aquí parece que hai, ainda que sexan círculos pequenos, é unha tendencia a agradar, máis a agradar a gustar aos demais que a facer o que quere un mesmo, non? E aí penso que é onde radica a cuestión. O sea, o que fai, pois, como te dís, Magín e Roge, aquí a nivel cercano, pero tamén a idea dun Julio Bustamante, dun Makarov, que son xente con un selo propio, non? Por outro lado, en xeral, eu non sei que está pasando en Galicia, ou sí que o sei, non hai realmente un espírito que xa non ten que ver coa idea oficial, porque se estamos falando de xente que arrisca, non ten por que depender do subsidio, pero parece como se a xente tivese o público, tivese chegado a tal de grau de aburguesamento que non favorece en absoluto a aparición deste tipo de músicos. A explosión, túa razón. Miña explosión, chip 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 chip. O tema de que esta xente chegue ou non chegue, eu penso que ten que ver coas canles. Non hai canles onde se aposte pola orixinalidade, non? Sempre se busca alguén que se parezca a outro.
Entón, nese medo a ser raro, a non parecer a maioría, é onde eles sufren un pouco, non? Ese problema. Pois, en primeiro lugar, eu creo que é un problema tamén de conservadurismo por parte dos medios. É como o tema da televisión e os programas. Todas as cadenas fan os mesmos programas, as mesmas horas e os mesmos días, non? E te parece que o que se mova non sae na foto. Sobre os donos de salas de concerto, seguro que saben moito máis os músicos que a min, pero unha das cancións de Roger do último disco, precisamente, esta que fala do dono do bar que di coa de miles de músicos que pasaron por aquí a dar concertos e despois non me veñen tomar copas ao local, non? El dueño de aquel bar donde pedí para cantar se subió en un taburete y comenzó a contar. Echó mil actuaciones y los músicos cabrones nunca vuelven a tomar una copa en este bar. Donos dos clubs, os clubs pequenos, basicamente, os clubs de mediana capacidade, que son os que se moven ao longo de todo o ano, non? Non son os festivais de verán e as festas dos pobos, non? Non. O que move a música durante todo o ano son os locales pequenos, non? Entón, claro, os locales pequenos están a expensas de que o grupo, o cantante, se xa conocido para que vaya xente a consumir. Porque moitas veces, agora o que se fai, se facía xa nos anos 60, non? As consumicións, a casa e a taquilla para o cantante ou para o grupo. Esa era a distribución. E non había eu contrato che dou tanto, non. A ver que saía. Pois sí, supoño que hai moita xente que fai concertos coa única intención de conseguir que a xente lle consuma máis cubatas e que o seu labor de mecenas non vai máis alá dai. Pero que así iría a cousa así de creación de públicos. E eu creo que aquí está por crear unha cultura da música en directo entre a xente completamente. Pero con tu voz, chaval, non irás a ningún lugar. Claro, eu non sei o que pasa, seguro que se pode facer unha tese sociolóxica sobre iso. Non sei se ten algo que ver o que comentábamos antes deste salto cuántico que demos en Galicia, que provoca logo situacións así un pouco extrañas, non? Que supoño que a previvencia e o éxito das verbenas é un pouco a nosa resposta á posmodernidade, a actualización da festa popular, comer de campo e da romería de toda a vida. Bueno, eu creo que isto se move nas cas leis normais do mercado, ou sea, a lei de oferta e a demanda, aí non nos podemos equivocar. Este país é como é, e a xente, a gran maioría, o que lle gusta é pois, a verbena de toda a vida. Inda que hoxe se diga que xa non baila a xente nas verbenas, a xente lle gustan porque están cheas as xornadas gastronómicas e as verbenas. Entón é o que hai. E eu, sen ser unha gran verbeneira, pois non sei, dicir, a sesión vermú pareceme un achádego que tamén é patrimonio da humanidade que hai que conservar, e non me parece mal, pero pareceme curioso o fenómeno de como arrastran aquí as orquestas. Eu creo que non se dá os niveis que se dá aquí noutros sitios, de que as orquestras teñan club de fans, de que sexan as verdadeiras estrelas do rock aquí, non? Entón eu creo que nos saltamos algo polo medio. E na Vigo nada novo se afirmou que negociar coa miseria do seu povo chamanlle os seus aforados. E agora con gran cinismo e a falta de outro estraferro negocian co galeguismo nas oficinas de... A min as institucións, nestas cousas culturais, métenme moito medo. Non creo moito no intervencionismo nese sentido, pero é verdade que... Igual que hai apoio, cando falamos de apoio non fai falta andar con eufemismos, que hai cartos para outras actividades culturais, para outras artes, para outros xéneros, pois tamén teñen que estar na música. E ata agora estiveron na música en traer xente de fora, inda que fose en horas baixas, e non en xa non incentivar, porque non creo que os poderes públicos teñan que, nin poidan, nin deban incentivar a creación, en fin,
in situ, eso nace por si mesmo, pero sí seguramente teñen que incentivar a súa difusión ou a súa promoción, ou polo menos se se gastan cartos públicos, que en parte sexa para promocionar o produto autóctono, digamos, non? Pois o que os políticos, como todo o mundo en xeral, cando non sabe dun tema, ten que rodearse de xente que sabe. E aí sí que ten que haber unha figura, unhas persoas que poden ser nos... Se falamos de concellos, se falamos da Xunta, pois un asesor cultural o que sexa, pero que sexa capaz, que saiba poñer por riba pois un certo criterio por encima do amiguismo, non? Porque as dúas cousas non se poden conxugar. É imposible conxugar calidade e o que fan a xente da miña contorna, digamos, non? Eso é imposible. Todos precisamos algo, unha razón na que creer. Letras en galego ou en castelán, ou habería que incorporar incluso máis idiomas á hora de realizar as cancións? Eu canto en galego, canto en castelán, tamén falo unha canción en inglés. Non sei, supoño que é algo que ten que fluir, quero dicir, se unha canción sale en galego, pues, ten que ser en galego, non hai que forzar as cousas, non? A veces sale en castelán, a realidade é que eu falo castelán e galego, non? Vivo nunha sociedade bilingüe, por circunstancias históricas ou que señan, non son sociólogo para poderme analizarlo. Agora, penso que, pois estamos en Galicia, que pois o galego é a nosa lingua propia, non farían nada de máis estes cantautores, o propio Roger, partindo da súa libertade e, sobre todo, da súa comodidade artística, de optar ao menos un 50-50 tamén pola nosa lingua, xa que non queren coller o galego directamente, non? Falábamos antes desas salas de ese labor dos músicos de percorrer quilómetros de estrada para ofrecer pequenos concertos, prácticamente regalando a súa arte por un pouco prezo. De onde ven ese impulso que mantenga un músico a continuar coa guitarra ao lombo e facendo quilómetros con ese pouco regalo a cambio? Hombre, si se espera algo a cambio, ¿no? Se espera que cando vas a tocar por aí que a xente o pase moi ben, que a xente quede contenta, que o sitio local che pague religiosamente o acordado. Tú si esperas algo a cambio. E que é complicado, moitas ocasións se levan golpes, sí, pero isto se fai fundamentalmente porque un é o que lle gusta, o que sabe facer, o que leva dentro. Supoño que ten que ser na paixón do que faz, non? Se crees no que faz, pois gustas, e incluso se sintes simplemente a necesidade de transmitir algo, pois xa está ben, porque eso, esa a forza do que ti queras transmitir é o que te vai, o que vai conseguir que ti sigas adiante. Eu teño que facer cousas, entonces me poño a facer a música, é o que me ven. Despois o toco que lle gusta a xente ben, que non lles gusta tamén, me gusta a mí. De conjuras y venganzas, pero cuando encuentro a alguien como tú, es comedia y no drama. Hey, buddy.